O labouco descubrimento do día que a microbit podese programar dende un móvil, por exemplo, dende un móvil Android. O primeiro que fixen foi descargar a app de microbit e, obviamente, conectar a microbit a unhas pilas. Unha vez que abrimos a app, o primeiro que hai que facer é emparellar o dispositivo. Hai vídeos que o explican e algo moi sinxelo. Agora mesmo este xa está emparellado. E vou ir atrás para crear un código. Imos crear un código moi sinxelo para xogar coa microbit. Por exemplo, xa teño aquí un medio feito. Vou no cambiar. Vale? Por exemplo, que cando axitemos a microbit, pois mostre o icono. Vou buscar outro icono. Por exemplo, o icono de fantasma. Non, perdón, de paraugas, colleume. Bueno, pois o icono de paraugas. E cando lle demos o botón A, pois reproduza tono do medio un pulso, reproduza tono remedio. Unha vez que teño o código, que vou non facer e descargar, e vou no enviar a microbit. Vai inicializar o proceso de enviado. Tarda. Xa me pasou na proba anterior que me dicía que estaba actualizando o firmware da microbit. Pois, espero. Un bo rato estuvo esperando. A ver, agora, remember to enter in Bluetooth mode, me manda. Vou darlle OK. Para entrar en modo Bluetooth, damoslle o botón AB e prememos reset por detrás. Pon un patrón, entrou en Bluetooth. E agora está enviando o código a microbit. Flashing complete, OK. Entón, se agito, sai o paraugas. E se premo o botón A, que foi o programa que lle mandei. Espero que lle vexades as mesmas posibilidades que lle vexo eu. Un saúdo.